Que tal, bo día, benvidas, benvidos a todos a esta nova charla que imos manter no programa de 0 a 100. Este programa facémolo en La Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación e adoitamos a chegar a centros educativos exemplos de empresas e de emprendedores. Hoxe estamos no IES Laxeiro de Lalín, un IES que ten o nome dun lalinense ilustre, pintor, e hoxe imos ter tamén a un lalinense dunha empresa moi representativa desta vila da comarca do Deza. Seguramente moitos de vos, aínda que sexades novos e estudedes bacharelato, saibades que hai unha empresa de moda masculina que se chama Florentino e que ten diferentes stands en centros comerciais e diferentes tendas e vende os seus produtos non só a nivel galego, nacional, senón tamén internacional. Hoxe imos falar co seu director xeral, que está hoxe aquí con nós, e desde despois poder preguntarlle o que queirades, así que saudamos cun aplauso a Tino Cacheda. Que tal, Tino? Benvido. Con asento. Bueno, dicía que estamos en Lalín, que Laxeiro era lalinense, ti tamén eres de Lalín, ata o punto de que hai 15 ou 16 anos eras un rapaz máis que podía estar aquí sentado, non? Como te sintes hoxe que volves un pouquiño... Pois é unha sensación bastante... Bueno, dame certa nostalgia, non? De volver tantos anos despois, eu fixen desde primeiro da ESO ata segundo bacharelato aquí. Así que facía prácticamente 16 anos que non viña, xa vexo que está bastante cambiado. Por lo menos ampliado. Antes só era isto de aquí. Bueno, dicía yo, rapaces, que seguramente xa coñecían a marca Florentino de antes, porque ten unha historia xa, son 6 décadas dende que teu pai a funda, ligada sempre á moda masculina, ti eres neto tamén de Xastre, o sea que non foi, digamos, teu pai de onde xurdiu o rollo da moda, non? A motivación de dedicarse á moda. Despois ves ti, contanos un pouquiño, hai pois 6 décadas máis ou menos, non? Cando teu pai pensa a empresa, como foi iso de pensar unha empresa de moda que acaba sendo referente no centro de Galicia, non? Que o mellor, pois, un pensa en dedicarse a outra cousa, pero supoño que aí houve unha idea para poñela en marcha. Sí, pois, digamos que fai 60 anos aproximadamente, bueno, meu pai xa tiña a trayectoria do seu pai, que era xastre, entón xa tiña aprendido un pouco o oficio, porque naqueles tempos, pois, non todos os rapaces tiñan a oportunidade de estudar como temos agora, entón facías unha ensinanza moi básica, e despois na túa casa, pois a situación tampouco era fácil, ou había moitos irmãos, pois digamos que xa había algún que deixaba a escola e se poñía a traballar, a aprender o oficio que lle tocara. E meu pai, pois era, bueno, pois o que aprendeu desde pequeniño. Despois, bueno, diversas circunstancias que o levaron a facer a mili a Madrid, con os cartos que aforrou ali, volveu, bueno, co que el dominaba, que era o oficio da sastrería, comezou o que inicialmente foi unha continuidade da sastrería de meu avó e posteriormente se convirteu nunha industria. Claro, vayamos un pouquiño a esa filosofía, o mellor que bebe do teu avó, o teu pai, Belisario, no? De Xastre, que supoño que iso influe tamén en que Florentino faga as prendas dunha determinada maneira, cun nivel de artesanía o mellor e de maior calidade, no? Porque, bueno, tedes a vosa empresa aquí, fabricades as prendas aquí en Lalín, e eu creo que as vosas prendas son un chisco de maior calidade no que se refire a moda masculina, non? Por artesanía e por materiais que as que podemos atopar en outras grandes cadeas, non? De distribución. Supoño que é por ese motivo, non? Quizáis pola tradición que ten teu pai, querer posicionar a Florentino, non sei en que escalón, digamos, da escala de prezos, e calidad extra, luxo, premium, pero bueno, supoño que a influencia diso trasladouse un pouco, non? Sí, bueno, digamos que desde que el comezou un pouco tamén bebendo do que lle había ensinado o meu avó, pois sempre se tuvo como principal premisa a calidade. O sea, que non facer roupa por facer, nin facela de calquer maneira, senón que a roupa estivera ben feita para que, bueno, pois realmente o cliente percibise en Florentino unha calidade que, bueno, pues outras marcas ofrecen menos ou de outra maneira. Entonces, bueno, pues sí, podemos considerar que o noso nivel de posicionamento pues pode ser premium, non? Porque logo xa falando de luxo, pues aí xa entran outro tipo de aspectos como é a marca,
e outras cuestións, pero sí que a calidade é unha seña de identidade que non perdimos nunca nin vamos perder. Poñamos un exemplo, non? Por exemplo, unha camisa, non? Que ten unha camisa de Florentino que a diferencia dunha camisa, pois, dunha gran cadea de Pret-a-Porter, por exemplo. A ver, se nós analizamos calquer prenda de roupa que levamos posto, chámese camisa, chámese pantalón ou que sea, que é o principal que nós notamos, é o tecido, non? O tecido, pois pode ser dunha sudadera, dun pantalón, unha camisa e tal. Entón, a orixe de calquer prenda que se precie é o que lle vai dar desde un inicio menos calidade a unha prenda que logo posteriormente xa vexamos feita, é o tecido, é a orixe do tecido, é pois, a calidade do fío, co que se fai o tecido, a súa procedencia. Entonces, ti podes ter unha camisa branca para un home ou unha muller que a priori podes velas iguales ou similares, pero unha pode ter un tecido que costa pois 3 euros o metro, ou pode ser outra que vale pois 15 euros o metro. Simplemente pois pola calidade, ti iso logo nótalo pois no tacto, en como che senta, a hora de lavala o ben que se plancha despois, o que che dura, pois non é mesmo unha camisa que compras e che dura 4 postas que unha que che dura pois 4 anos. E un pouco, eso é a base. Logo, pois evidentemente, a confección non é o mesmo facela en proximidade, en talleres ou fábricas onde hai un control maior, que facelo pois, a miles de kilómetros, onde pois, fíaste un pouco do que poden facer. Bueno, fundamentalmente é iso. Logo xa hai unha cuestión de diseño, pois que pois, unha prenda depende do que lle queiras engadir para darlle maior valor añadido. Volvemos ao caso da camisa branca, pois unha camisa branca pode ser unha camisa branca sencilla de todo, ou pode levar pois, un botón determinado, ou pode levar un detalle ou algo que lle engada un valor engadido, como unha sudadera, pois, podes poñer un estampado aquí diante ou detrás, ou pode ser pois, do que sea. Entón, é un poquinho pois, o que diferencia pois, unha prenda de valor dunha de menos valor. E por esa aposta, non, que dis que tedes en Florentino e que mantedes dende que bebeu teu avó e teu pai, pois desas prendas de calidade, confeccionadas pois nunha fábrica máis ou menos local ou nun taller de confección de proximidade, todos os alumnos e sobre todo os que fan economía seguro que lles explicaron a lei de oferta e demanda, non? E entón tes que medir tamén e controlar moi ben o prezo que vendes o teu produto, non? Aínda que estemos nunha gama premium, para que realmente compense esa calidade extra, non, que ten Florentino. Supoño que eso é toda unha ciencia, pero como se consigue conxugar un pouco vendas adecuadas e amortizar a prenda e ese nivel de calidade que ten Florentino? A ver, se nos vamos un pouco á oferta e demanda, bueno, pois todos sabemos que realmente un produto de prezo baixo sempre vai ter unha cantidade de potenciales clientes maior que un produto de precio máis baixo, non? A moda masiva, pois, que como son as cadeas que todos coñecemos, pois, vos ides a unha tenda de Primark, ou ides a unha tenda de H&M, ou ides a unha tenda de Inditex, vedes que as tendas sempre están cheas. E se ides a unha tenda que venda un produto un poquinho máis caro, son tendas nas que pois, entra menos xente. Entonces, ese é o equilibrio, ti teste que situar nese, digamos, ou ben nun extremo, ou ben noutro, ou ben no medio. Ti sabes que se faz un produto de maior calidad, tamén de maior precio, vas ter acceso probablemente a unha cantidad de potenciales compradores menor. Pero, bueno, aí é onde tens que xogar ti as túas bazas, como é o diseño, como é o marketing. Esas son cuestións que axudan a que a demanda aumente. Bueno, sempre xogando con equilibrio no que o precio sea xusto para o produto que das. Porque tampouco podes dicir, no, bueno, eu fago un produto boísimo, pero cobro unha camisa a 1000 euros e non teño nome ningún, o sea, non son unha marca reconocida ni nada. Bueno, pues probablemente non vas vender nin a primeira. Ese é o traballo. Claro, o sea, unha clave tamén é saber a que cliente non estás dirixindo as túas prendas, non? E que tipo de homes, se que podemos calificar así, ou que homes se visten en Florentino? Cal é, digamos, o cliente, digamos, o que queredes chegar por posicionamento, mellor por idade tamén?
A ver, porque nós desexemos chegar non temos ningún tipo de restricción, o sea, nós evidentemente gustanos venderlle a toda clase de homes. Si que é certo que se me pides acotar un poquinho pois, quen é a día de hoxe o noso cliente, pois, suele ser un home pois, quizá entre 40 e 60 anos, non? Xa que bueno, pois, ten unhas necesidades de vestimenta pois, un pouquiño necesita un poquinho máis de calidade, necesita prendas que lle den unha maior durabilidade, que non, quizá pois, non lle gusta ir tantas veces de compras e prefire ir menos veces pero comprar produtos bueno, pois que lle dure máis tempo, que xa conozca que o patrón lle vai ben, que sabe que a calidade é boa. E, bueno, pois logo tamén moitas veces son clientes que acuden a nós en ocasións especiais. Pois, por exemplo, pois unha persoa que se vai casar, ou que vai invitado a unha boda, ou unha comunión, ou un evento social calquera, pois que tamén vai buscando pois algo, bueno, pois un poquinho diferente de calidade. E entendo que o mellor unha das claves polo que estamos comentando da maior calidade, dese perfil o mellor tamén de idade que tedes, Florentino fideliza máis os seus clientes que outras marcas de roupa, é dicir, se te vistes nun momento en Florentino determinado, quedas satisfeito e adoitas repetir? Sí, isto ocorre nun porcentaxe moi grande dos clientes, o sea, sí que é certo que moita xente pois aínda non nos coñece, en Galicia sí, nos coñece moita xente, noutras zonas de España pois quizá un poquinho menos, pero, bueno, a medida que vas abrindo tendas e te vas situando, pois logo sí que chega ese proceso de fidelización, que unha vez o cliente te vai probando, tamén o servicio que lle das, que é moi importante nas tendas, que o personal sexa moi cualificado e que lle dé un trato moi bo ao cliente, pois eso fai que a larga ese cliente repita, este contento e bueno, pois vayas aumentando a túa base de clientes. Unha das cousas que a min sempre me chamou máis a atención no mundo da moda é como conseguides saber os que poñedes a venda a roupa que é o que se vai a levar as temporadas e os anos seguintes, non? De aí que tamén, o mellor non tanto no caso de Florentino, pero bueno, eles que son novos e novas, pois saben que o mellor cada verán ou así, pois teñen que mercar certa prenda que o mellor se pon de moda ou certos acabados que se levan máis que outros. Como rayos sodes capaces de predecir o que se vai a levar hoxe, o verán que ven ou o inverno que ven? Claro, isto é interesante, porque, por exemplo, cando vos vai empezar unha campaña, pois a campaña de Bravo, bueno, pois eu vou ver a ver que me compro ou que é o que se leva, bueno, pois ti podes recurrir a redes sociais, ou podes recurrir a calquer persoa que che sirva de referencia ou ir directamente ás tendas, bueno, pois aí ves que é o que se leva ese ano e que desas modas que se levan, que é o que a ti che vai. Pero claro, esas modas ou eses produtos que están na tenda nese momento foron ideadas ou creadas probablemente un ano antes, non? Entonces, vale, cal é aí o traballo e cal é a maneira que temos nós para guiarnos? Bueno, unha parte moi importante, márcana, pois unha serie de marcas, diseñadores, que son os que marcan un pouco nas pautas da moda, que son, bueno, pois os que sempre están nos desfiles de Milán ou de Nova York. Estes son un pouco, bueno, pois os que van un pouco dictando cales son as modas que ao seu criterio son as que van ir para adiante. Despois, pois ti para a túa propia marca, pois algunhas desas modas ou desas propostas poden servir, outras non sirven para absolutamente nada. E o que tamén che dá moita información, volvendo un poquinho ao que falábamos antes, son os tecidos. O primeiro que hai a disposición das persoas que creamos moda para comezar unha campaña é a información que nos dá os diseñadores dos tecidos. É dicir, se as marcas, por exemplo, nós compramos moito a empresas italianas que fan tecidos, non? Tanto de chaqueta, como de pantalón, como de camisa, etc. Entón, esta é xente que ten moita información, xente que fala con todas as marcas, que recolle cales son as demandas de moitos diseñadores, e eles fan unha serie de propostas que son as que, bueno, nas que inicialmente ti vas a feiras, falas con eles, e son os que che van dando esa primeira información. Eso que se vai levar, pois se leva determinadas cores, determinados estampados, se este ano se levan os cadros e o ano que ven se levan as rayas, pois este é un poquinho que che dá esa información.
É un pouco esclavo isto da moda, quero dicir, tanto para vos, ¿no? Que vos tedes que adiantar un pouco as tendencias, falar cos proveedores, ir a grandes eventos como Semanas da Moda, como para os clientes, digamos, entre comillas, preocupados pola moda, que temos que ir de tendas con certa frecuencia, ¿no? Non hai unha maneira de optar por uns clásicos básicos, un fondo de armario que nunca falle, que supoño que tamén o mellor en Florentino tamén tedes esa vía, ¿no? Supoño que hai o mellor camisas de máis de estampados de temporada, e despois o mellor xa hai uns básicos, no, nos que vestirse para todo momento. Bueno, isto é unha cousa que é fundamental, é que vos, pois, bueno, agora sodes rapaces novos, pero cando, por exemplo, pois, comecedes a traballar ou estedes rematando os estudos e xa empecedes a ter que comprar pois, roupa, pois, non sei, pois, igual determinadas prendas un poquinho máis formales que antes... Unha chaqueta, unha camisa. Claro, que non precisabas, pois, o que é moi importante é facerse cunhos vos básicos, a poder ser de calidade, que vos duren moito tempo, porque vos seguro que tedes na casa as vosas nais, os vosos pais, ou avós incluso, que vos din, mira, teño este abrigo, esta gabardina aquí, que a teño de fai 30 anos, ainda a poño de vez en cando, está perfecta. Bueno, pois, moitas veces, bueno, pois, este é unha cousa que non é, digamos, non está pelexada con logo con mercar cousas de temporada ou cousas un poquinho máis arriscadas, pero si ter uns vos básicos, pois sempre é algo que está moi ben, e nós nese aspecto, pois sempre os traballamos ben, básicos de calidade, que duren, que, bueno, pois que den un bo resultado, porque é unha parte moi importante do vestiario de calquer persoa. Falamos un pouquiño do espectro de cliente, non? Do mercado que cubrides, e esta pregunta seguro que ya fixeron a teu pai, o teu avó mellor non, pero eu vouche a facer a ti, porque falamos sempre de Florentino centrado no mundo da moda masculina, non? Pero, bueno, hai un 50% da clientela que son mulleres, non? Que o mellor está inexplorado para Florentino. Supoño que hai un respeto pola moda masculina de xastre, e o mellor por eso non vos adentrades no feminino, ou valorades un pouquiño nalgún momento facer algunha incursión ou preferides a especialización na moda masculina? A ver, vamos a ver, cando meu pai comezou, incluso estivo na súa cabeza comezar con moda feminina. Despois, por circunstancias, pois orientouse máis á moda masculina, e sí que houve, ao largo da trayectoria da empresa, pois incluso se chegaron a facer algunhas coleccións de moda feminina. Non se lle deu continuidade porque, bueno, pois eran outros tempos, eran os anos 90, as cousas pois iban moi ben, entonces, bueno, pois había un momento que non había capacidade para poder atendelo todo. A día de hoxe non é algo que este enriba da mesa, o facer esa incursión, pero tampouco é unha cousa que eu descarte, decir, pois, non nos imos dedicar nunca a facer eso. Non che digo que daqui a uns anos, pois, o podemos plantear. É algo que non está a corto plazo arriba da mesa, pero que nunca deixa de estar tampouco presente como unha posibilidade de futuro. E tamén, claro, adiantabas un pouquiño eses anos 90, época dourada, chegades a ter 10 tendas en China, abridesvos moito o mercado asiático, teu pai triunfa en semanas relevantes da moda como París, Nova York, tamén Madrid. Falemos un pouco dos bons e dos malos momentos, non? Para todos, para calquera empresario, pois vimos de superar a COVID-19, non? Eses anos nos que se un non saen de casa, pois o mellor tampouco se preocupa por vestirse, entón, bueno, supoño que vos tamén o sufristes, pero falemos un pouquiño dos anos dourados e dos anos de maior dificultade, non? Con que momentos te quedas álxidos e cales crees que foron os máis complicados? Pois, bueno, mirade, isto, calquera que queira ser emprendedor ou empresario ou teña iso en mente, pois é unha cousa importante de saber que se pasan momentos moi bons e momentos moi malos, e hai que estar preparado para que iso ocorra. Desgraciadamente, pois non é posible que as cousas sempre vayan ben, como en calquera outro aspecto da vida. Levado un poquinho a nosa empresa, pois mira, prácticamente desde o inicio, desde o ano 63, ata a chegada da crisis financeira do ano 2008-2009, foron todos anos bons. Quero dicir, foi unha época de continua subida, os anos 80 foron moi bons, foi unha época na que nós tamén exportábamos moito a Estados Unidos, despois nos 90, houve unha entrada moi forte
na Comunidade Económica Europea, empezamos tamén a exportar moito en países como a Francia, e, bueno, realmente, pois, ata o ano 2008-2009, pois, todo iba nunha moi boa dirección. É certo que a partir de aí, pois, bueno, a cousa sí que tuvo un xiro no sentido de que empezou a haber problemas no país. Nos foi cando comezamos tamén a buscar vías alternativas en novos países, como comentabas, de China, de outros, porque realmente o mercado nacional está bastante tocado. Sí que é certo que estes 10 últimos anos foron anos moi duros, porque foron ocorrendo distintas cuestións que foron dificultando o noso traballo. Por exemplo, tamén foi a irrupción da mente online, o feito tamén da creación de moitos centros comerciais nas periferias das cidades que golpearon moito o comercio tradicional, comercio multimarca, que era o noso cliente históricamente. Nos tuvemos que facer unha reconversión hacia comezar a vender cas nosas propias tendas, algo que antes non facíamos. Bueno, digamos que xa co Covid, xa a cousa aínda se complicou todavía máis. Entón, podemos dicir, nunha historia de 60 anos de empresa, houbo 48, 50 anos moi bons e 10 anos peores. 10 anos peores que precisamente coinciden cos que levo eu. Que non quero dicir que é culpa miña, Claro, entón... Pero, bueno, sí, é así, é a realidade. É a realidade. Entendo que unha das claves, porque, bueno, falamos do proceso de fabricación, da inspiración das coleccións e do que se comercializa, entendo que agora, polo que me comentas, hai que ver moi ben onde se vende e onde colocas as túas tendas, non? Entón, falábasme un pouco, tradicionalmente, bueno, pois eu vou a unha cadea comercial como Corte Inglés, por exemplo, e aí tedes casi sempre presencia co voso stand en casi todas as cidades. Agora, digamos, en que punto estades? Supoño, onde atopamos as vosas prendas e onde queredes posicionarvos para vender os produtos que fabricades? Pois nos levamos desde o ano 2015 facendo un proceso de expansión da nosa marca a través de tendas propias, corners, nos grandes establecementos como pode ser o Corte Inglés. Entón, cambiamos por completo o modelo de distribución que tiñamos. Como vos comentaba, fai xa 10, 15 anos vendíamos moito en tendas multimarca, que son as tendas que hai nos povos, nas cidades, tendas tradicionales, tendas familiares, que, por circunstancias do mercado, se viron moi afectadas e foron pechando moitas das que había tanto en Galicia como en España. Isto foi xeral no mundo. Entón, nós tuvemos que tomar as medidas necesarias para revertir esa pérdida de clientes multimarca, e o fixemos a través dese desenrolo noso dos nosos propios puntos de venta. Por exemplo, agora temos 55 puntos de venta propios. E no ano 2015, tiñamos igual 10. Entón, vimos cunha media de apertura de 5 ou 6 puntos de venta ao ano, desde o ano 2015. Se algún rapaz quere dedicarse a isto do emprendemento e da empresa, dirías que, non sei se ese estrés, pero bueno, como empresario, ese ver que tes que estar constantemente buscando saída aos produtos e tentando que o que fabricas se venda para acadar ingresos, é unha das cousas, non vou dicir peores, pero unha das circunstancias que ten que ter alguén que se dedica ao mundo da empresa e do emprendemento, esa capacidade de buscar solucións a ese problema que ven sendo ingresar cartos despois de gastalos para fabricar. Isto é o ABC da empresa. Eu, cando salín daqui, tiña un pelo como tedes algúns que estás aquí. E agora teño moito menos. Pero é que, o sea, o tema da empresa e o tema do emprendemento xeral é algo que é duro e que ten moitas cousas positivas, pero tamén ten outras non tan positivas. Quero dicir, é difícil desconectar,
é difícil, pois, ás veces non durmes porque tes moitas cousas na cabeza, entón, claro, hai xente pois, que está disposta a pagar ese prezo e xente que non, o sea, as dúas opcións son válidas. Ahora, que cousas boas ten emprender? Bueno, pois emprender ten o bo que é ver algo que ti ou ben creas desde cero ou ben contribúes no seu desenrolo, pois velo medrar día tras día, bueno, é como se fora un fillo, ao fin e ao cabo, o sea, dache moito a lata, pero ao mesmo tempo, pois, gustache e disfrutas de ver como medra. Claro, cando saes por aí de paseo e ves alguén con un pantalón ou cunha camisa de Florentino... Claro, isto quizá é o máis satisfactorio, é o máis satisfactorio, non? Pois ver a xente pola rúa, con prendas túas, bueno, ao final traballamos para iso, ao final danche moita máis satisfacción este tipo de pequenas cousas que non pois, o feito de que un ano vendiches moito ou ganaches máis ou ganaches menos. Ao final disfrutas moito máis destes pequenos detalles. Enseguida abrimos a quenda para que os alumnos e as alumnas de bacharelato que hoxe nos acompañan aquí en Lalín, no IES Laxeiro, lle preguntedes o que queirades a Tino Cacheda, o director xeral desta empresa lalinense co que estamos mantendo esta charla. Pero, bueno, por si acaso, máis alá do emprendemento, non? E do empresario 100%, tamén se queren, digamos, posicionar ou estudar algo relacionado co mundo da moda e demais. Vos estades en Lalín, sodes creadores aquí de emprego, non sei que camiño formativo lle recomendarías, hai formacións profesionais, hai tamén carreiras de deseño, supoño que creando as prendas e pensándoas aquí, fabricando boa parte delas aquí, tamén tedes unha bolsa de emprego, no? Que estaredes encantados de que lalinenses vayan ali a traballar, o polígono industrial. Sí, nós temos unha máxima de sempre desde que empezamos a traballar, que nós sempre consideramos, ou mellor dito, non consideramos nunca que unha persoa daqui, da contorna do Deza, sexa menos válida que unha persoa de fora. O sea, iso témolo como algo clarísimo. Non se podemos contratar a xente daqui mellor que xente de fora porque creemos na xente daqui. Iso non quere dicir que a xente ten que estar preparada, ten que formarse, ten que ter actitude, pero digamos que sempre damos prioridade a contar con xente da zona. O mundo da moda, bueno, o mundo da moda como tal ten dúas partes. Ten o que é o mundo da moda puramente, digamos, a parte máis de deseño, non? Que iso ten uns estudos concretos que se estudan podes estudar en ciclos de formación profesional, hai escolas privadas de deseño de moda que hai nas en Galicia, que son boas, e logo hai a parte empresarial. Que a parte empresarial xa é unha parte máis complexa, porque podes estudiar, podes ter cabida nunha empresa de moda dende facendo un ciclo de administración para traballar no departamento de administración ou pode ter cabida alguén que estude marketing, relacións públicas, tamén pode ter cabida un estudiante de administración de empresas ou de dereito, quer dicir, que a mí sempre me gusta decir que os estudos son unha base que é boa, que sempre nos axuda, pero ao fin e ao cabo, logo moitas veces ti tes uns estudos, empezas a traballar nunha empresa e acabas facendo algo completamente distinto ao que estudaches. Entón, é importante estudar sempre algo que che guste, que che chame, pero nunca cerrar as portas a decir non, eu quero ser isto e quero ser isto, porque moitas veces a vida te vai levando por camiños, e moitas veces hai xente que ten entrado na nosa empresa, pois hai xente que leva 30 ou 40 anos, entraron con 16 anos sen ningún tipo de formación, máis que a ensinanza básica, e hoxe teñen postos de responsabilidade na empresa. Quero dicir que isto non é un máis un son dous, o sea, nin o que ten unha ensinanza máis media non pode chegar a facer tal cousa, nin o que ten unha ensinanza máis alta, por así dicilo, pois xa o ten máis fácil. O que conta é a actitud, as ganas, e iso valórese moito nas empresas. Valórese moito a xente que quere aprender, que ten ganas de esforzarse, e esa xente sempre acaba triunfando nas empresas. Mentre vou pedindo o micro aquí ao compañeiro Senén para que faga esas preguntas, isto é máis unha reflexión final.
ou como non sempre se ten a oportunidade de ter a un referente dunha empresa de moda e entrevistalo todos os días, é por si ti tes unha teoría ao respecto, non? Florentino, Adolfo Domínguez, Alba Conde, Quina Fernández, ata un leonés como Amancio Ortega viu aquí e montou, digamos, a súa multinacional téxtil, nun sitio como Galicia, que o mellor a priori, pois, ninguén podía pensar isto, non? Ti crees que algo pasa, estamos predeterminados de alguna maneira o tema da moda, ou porque se nos dá relativamente ben o mundo da moda e xorden pois certos talentos no deseño, pois como puido ser teu pai ou poden ser eses nomes que citei, non? Adolfo Domínguez tamén, etcétera, etcétera, para facer moda dende Galicia para o mundo, porque moitas desas casas acabaron vendendo internacionalmente. Bueno, mira, eu creo que isto ten unha explicación clara, digamos, ten dúas variables. A primeira é que en Galicia pois había unha base tradicional, sobre todo de mulleres, que dominaban moi ben o arte da costura. Entón, bueno, como sabedes, hoxe o mundo cambiou moito para ben, pero noutros tempos, pois bueno, é certo que a muller estaba moito máis relegada a traballos na casa. Entonces, digamos que o traballo de costureira era algo que se iba transmitindo de nais a fillas, e sobre todo nos territorios rurais, casi todas as mulleres, ou unha parte moi importante, sabían coser. Entonces, ese coñecemento do oficio, pois igual, había en Galicia e non había noutra parte de España, ou que, digamos, que aquí houve unha serie de persoas, pois neste caso empresarios, como os que citabas, que souberon canalizar esa sabedoría popular, por así decirlo, canalizala e darlle forma industrial. Pero se non houbera esa sabedoría, sería moi difícil facelo aquí, porque ti ainda que houberas querido facer unha empresa, pois non houberas tido xente, houberas tardado moito máis en formala, pero iso foi unha parte fundamental. E a segunda parte, porque eu creo firmemente na capacidade que temos os galegos, isto sin entrar en comparacións con outra xente, de que somos xente moi traballadora, prudente, pero moi emprendedora. Entón, isto sí que o temos no ADN, o sea, isto é algo que temos nós e xa podemos salir da moda, de outros sectores e tal. É certo que, bueno, pois aquí somos un país de xente moi emprendedora, moi traballadora, emigrante, que sempre soubemos tirar para diante. Ese espírito, xunto co coñecemento, foi o que eu creo que deu ese resultado no mundo da moda, porque logo hai unha parte creativa que nós, por exemplo, na época dos anos 80, pois a xente non nos tiña por España adiante considerados. Os galegos, bueno, e tal, sí, cosen ben e tal, pero como que había así certas reticencias, que non había, por exemplo, cos diseñadores cataláns ou de outras zonas. E, bueno, esas barreiras foronse rompendo a base de que esta xeración de diseñadores e de empresarios foron chegando a distintas partes de España e demostrando que eran creativamente igual de bons, industrialmente probablemente mellores, e, bueno, aí temos o resultado, que vimos por calquer rúa do territorio español. Raro é que non vexe alguén vestido cunha prenda galega. Hai moitas tendas que son de marcas galegas. Eso, bueno, eu creo que é un orgullo para todos, que é mellor que sexan galegas, que non, digo, sí, lógicamente. Bueno, pois voulle ceder xa o turno ás alumnas, creo que vai haber máis alumnas que alumnos que van preguntar. Vou comezar por aquí. A ver, como te chamas? Eu Carlota. Carlota, estuda segundo de bacharelato, non? Sí. Vale, pois nada, tes aquí a Tino Cacheda para preguntarlle o que queiras. Bueno, teño que usar... Sí, como galloso, tú pega aquí o queixo como no lugar, prácticamente. Vale. Unha vez que sustituiu o seu pai na empresa, cambiou algún tipo de principio para obter unha maior rentabilidade ou unha maior proxección internacional ou algo así? Bueno, Carlota, non me trates de usted. Vale. A sucesión, non? Ese momento no que quedas un pouco máis ao cargo, aínda que supoño que teu pai aínda bota un ollo, non? Pregunta por iso, Carlota. Sí. Bueno, a ver, mira, que pasou, por exemplo, no caso de meu pai máis eu? Pois, entre meu pai e máis eu hai unha diferencia xeracional importante. Levámonos
bastantes anos. Entón, bueno, pues, moitas veces chocábamos nas formas de facer, porque hai cousas, pues, bueno, que hoxe en día, pues, que nos saímos coñecendo, pues, o mundo de internet, o mundo da venta online, o mundo, outra serie de cuestións, pues, que digamos, os empresarios de antes tiñan unha serie de coñecementos moi importantes, sobre todo relativos ao produto, á fabricación, á técnica, e eu, pois, o que estou intentando aportar, sobre todo, é algo, bueno, digamos, modernizar a empresa no sentido das novas tendencias en marketing, no mundo das tendas, que é un mundo, bueno, pois tamén que ten moita variedade, moita diversidade de conceptos a mellorar, e, pois, por exemplo, tamén o mundo da venta online, pois, que era algo que necesitábamos potenciar, facer unha nova tenda online, empezar a vender tamén en marketplaces como Zalando, como a outros. Bueno, pois este é un poquinho, pois, unha aportacións que eu fun facendo, sempre recollendo o que había, porque o que está claro é que se quere ter éxito nun proceso de transición xeracional é que sempre hai que construir sobre o que está feito, nunca pretender ser demasiado disruptivo porque senón podes ter problemas. Pero dirías que unha das claves, ¿no?, que preguntaba Carlota, é novas vías de comercialización e digitalización, ¿no?, nas vendas. Esa é unha das claves do futuro de Florentino. Alguna pregunta máis? Sí. Cree que a Como súa... te chamas? Nuria. Moi ben, Nuria, pois pregunta yo que queiras. Cree que a súa trayectoria educativa, tanto no Laxeiro ou en outros ámbitos, condicionou o seu carácter como empresario? Sí, claro. O sea, ao final, pois, se botas dende os 12 anos ata os 17, 18 anos aquí, pois, indudablemente, pois, forxas unha parte importante do teu carácter neses anos tan relevantes como é a adolescencia. Si que é certo que os primeiros anos, pois, estás un pouco máis perdido, estas outras cousas, pero sí que notei, por exemplo, despois cando cheguei ao bacharelato, que, bueno, sí que o mundo da economía e a asignatura de economía me gustaban, eu sempre fun, digamos que me tiraron máis as ciencias sociais, non se me daban moi ben as matemáticas, pero sempre me gustou, pois sí, a historia, a xeografía, a filosofía, a economía, bueno, pois sí que eses 2 anos de bacharelato me axudaron tamén un pouco a ver que o tema da empresa, pois sí que me atraía. E sabes coser un botón, non? Eso é importante, quero dicir, porque eu, por exemplo, non sei, pero no teu caso sería máis grave vindo donde ves, non? Eu sei coser un botón, pero non porque me enseñaran na casa. A min enseñaron a coser un botón unha profesora que tiña en sexto de primaria, que daquelas profesoras veteranas, que cando había, bueno, pues, horas de titorías, destas que, bueno, pues, nos poñía a facer, a ensinar ese tipo de cousas. As que son válidas para o día a día tamén, non? O sea, que en sexto de primaria aprendín a coser un botón. Ahora, igual, se tiña que coser, non sei que tal o faría. Seguinte pregunta, como te chamas? Bos días, o meu nome é María. Antes falabades sobre a artesanía que estaba relacionada coa calidade, etcétera, das prendas neste caso. A miña pregunta é, agora que prácticamente todas as empresas inclúen a tecnoloxía na súa produción, como afectou isto ou que resultado deu isto na vosa empresa? Pois sí, esta é unha boa pregunta, porque digamos que o sector textil é un sector que ten moitas particularidades, pero unha delas é que para confeccionar unha prenda, en gran medida, precisa sempre da axuda dunha persoa. O sea, hai moitos sectores que foron perdendo un pouco esa parte máis artesanal, porque as máquinas, os procesos máis robotizados, comezaron a facer xa casi todos os procesos, pero dá igual que ti fabriques en Galicia que fabriques en calquer parte do mundo. Ao fin e ao cabo, precisas unha persoa, un operario, operaria, cunha máquina. Entón, é certo que se sigue conservando a parte máis artesanal nos procesos productivos do textil. E, por exemplo, os patróns, que é unha cosa tamén básica no noso sector, pois, por exemplo, no noso caso, os patróns síguense facendo a man, en papel e cartón. O sea, eso, máis artesanal que eso, non hai. É algo, bueno, pois que a día de hoxe dis, pero como pode ser? O sea, que hai programas de... Non, o patrón, no noso caso, fai unha patronista,
e faino a man. Despois, eso digitalízase e xa se pasa ao proceso, digamos, máis tecnolóxico, pero nós conservamos aínda moito dese carácter artesán. Tamén, por exemplo, facemos sastrería a medida, que é algo que todavía require ese coñecemento do oficio de xastre. Medir, tocar as telas, ver como sentan. Efectivamente, facer unha prenda exclusiva para un cliente que quere algo especial ou que ten dificultade para topar tallas axeitadas nas tendas. Entón, bueno, sí que non se pode perder de vista, evidentemente, toda a tecnoloxía, todo o que hai que estar ao día, pero conservar eses valores, eses procesos artesanais é moi importante porque o cliente final valora. Claro, que o mellor nestes tempos que se fala tanto de inteligencia artificial, digamos que no mundo da moda o talento creativo e o palpar as prendas e non a todo mundo lle queda do mesmo xeito un mesmo tecido, pois está aí, non? Era unha moi boa pregunta. Alguén máis? Como te chamas? Claudia. Claudia, pois adiante, pregúntalle o que queiras a ti. A miña pregunta ten que ver co contexto no que vivimos, que, bueno, ahora a xente tómase moi en serio a moda sostible ou que respecta ao medio ambiente. Eu quería preguntarlle se implementaron prácticas específicas para reducir o impacto ambiental do que é o proceso productivo. Pois tamén unha moi boa pregunta e ben moi a actualidade e a como está. Mirade, por poñer un pouco en contexto, o mundo da moda nestes últimos 15 anos, digamos que se puxo o modelo que funciona, o que funcionou de maneira continuada foi o que representan determinadas empresas que se chama fast fashion, non? Que é o que é a moda rápida, o moda de usar e tirar, o de que compro moita roupa moi barata para que me dure nada e depois tirala e volver. Bueno, isto chegouse a unha conclusión tanto a nivel político, por así decirlo, a nivel europeo e tamén de concienciación cada vez máis da sociedade de que isto non pode ser. O sector textil é un dos máis contaminantes do mundo, en parte por este tipo de prácticas, non? E de empresas de moda que, bueno, que teñen o seu modelo de negocio, pero que é un pouco máis de usar e tirar, ou de que só dura unha temporada, non? Máis contraproducente, se queres chamar de alguma maneira, de cara ao medio ambiente, de cara a outro tipo de cousas. Pero, por exemplo, nas empresas como a nosa, que somos empresas de tamaño mediano, este tipo de prácticas sostibles xa van dentro do noso ADN, porque nós non producimos en masa, o sea, nós producimos pequenas tiradas, pequenas cantidades, prendas que duran moito tempo, que incluso nós temos moitas veces casos que nos chega un cliente a unha tenda e che di, mira, teño esta parca que comprei fai 8 anos, pero que teño as coderas que me pelaron porque eran de piel, non sei que. Pois nós esa prenda collémola, evidentemente, lle cobramos algo ao cliente por arranxala, pero esa prenda arranxase e devolvese ao cliente para que a poida seguir utilizando. Pero isto xa é unha cuestión de filosofía. Entonces, nós eso levámoslo dentro. Por exemplo, hai moitas empresas, sobre todo de luxo, que as prendas que non venden, non sei agora se siguen facendo, pero destruíanas, queimábanas, o sea, preferían, antes que ver nun mercadillo unha prenda do seu nome, desfacerse delas. Nós, por exemplo, as prendas que xa non podemos vender ou que teñen pequenos defectos ou tal, pois sempre as donamos a determinadas organizacións, ou ben a monxas que, bueno, pois que cuidan de rapaces que non teñen fogar, ou distintas organizacións benéficas, e nunca tiramos as prendas. Nós xa máis fixemos eso. E agora o que estamos, sobre todo, é empleando novos materiais, como son materiais reciclados, algodón reciclado, lanas recicladas. Hai moita tendencia agora nos fabricantes de tecidos a cada vez ir avanzando na reutilización deses materiais, e, bueno, dándolle unha segunda vida aos tecidos, que ao final ti un abrigo de lana, vólvelo a levar ao estado original, volves a preparar ese tecido, esa lana, e depois volve a facer unha prenda totalmente distinta. Non sei se algún alumno ou alumna máis quere preguntar algo. Tedes algunha pregunta máis? Non vexo máis levantadas. Pois agradecendo moito a Tino Cacheda que estivera hoxe volvendo o que foi o seu centro educativo,
aquí o IES Laxeiro de Lalín, pois vamos poñer o punto final a esta charla, agradecendo a todos os rapaces que viñestes a vosa presencia, e a vostedes pois permanezan atentos ao programa de 0 a 100 porque van seguir vindo por este programa que facemos en La Voz en colaboración coa Consellería de Educación pois máis exemplos de empresas e de emprendedores, como foi o caso da lalinense Florentino, representada hoxe polo seu director xeral Tino Cacheda, o que lle damos un aplauso e as gracias por estar aquí. Gracias.